Preocupación en Fornelos de Montes. Un camiño que dá a varias casas é tan estreito que os veciños non poden acceder co coche. Din que se ocorre unha desgraza non pasa a ambulancia nin o coche fúnebre. O camiño da amargura. Hoxe, no termómetro. 11:48 minutos da mañá, esta foi a denuncia que nos trasladou o equipo do termómetro, ese grupo de veciños de Fornelos de Montes. E que fixemos nós? Bueno, pois enviar á zona un coche fúnebre coa nosa querida Fátima Mella para ver se o coche fúnebre era quen de maniobrar e chegar á vivenda ou queda, como nos dicían os veciños, encallado, imposible maniobrar, imposible chegar cara corta. Así que imos ata ali. Fátima, contanos, pode chegar o coche fúnebre a casa, sí ou non? Pois está de lo vendo, estalle sendo complicado pasar por este camiño tan estreito e que apenas pode medir pois menos de 2 metros. Estamos cos veciños aquí de Alenda Baixo en Fornelos de Montes. Ana, ti viviches en primeira persoa esta mesma situación cun coche fúnebre así? Sí, vivi en primeira persoa porque miña nai morreu hai 17 anos, chamamos a funeraria e non pudo vir marcha atrás un pouquiño, pero despois gracias aos veciños que cargaron co fero entero de miña nai encima deles, porque non pudo chegar hasta a miña casa, nin chega a isto, nin chegou a unha ambulancia que tamén chamamos e tuvermos que sacar a miña nai hasta baixo, que non veo hasta aquí, non me dixeron non podemos pasar, e non pasaron. A veciña, unha das que axudou, foi aquí Luz, que estamos con ela tamén. Luz, ti axudaches nese día, tamén o viviches nas túas carnes esta situación, unha situación similar? Sí, meu pai pasou moi mal, estaba mal, chamamos o 061 e cual foi a sorpresa que non nos veu hasta listo ao lavadero, tuvemos que quitar a meu pai un día de granizo fatal, en camilla, cuberto con co que pudemos, así foi, e para traelo igual, tuvo que vir unha ambulancia pequena, sin medicalizar, sin nada, devolvelo a casa. Pero claro, vemos este camiño tan estreito, como pode ser que levedes toda a vida así? Toda a vida, estamos pedindo, non nos dan solución, dicen que sí que está aprobado, agora dicen que non hai diñeiro, e así pasa calquer cousa, nin un coche de bombeiros, a bombona non me ven a casa, teño que deixala na casa de meus tíos e despois ir a buscar cun carretillo, estou facendo unhas obras na casa, tampouco me ven un camión a casa a traer un material, vamos, isto, non sei, cando por outros sitios hai entradas e salidas, e hai diñeiro para facer todo, eu non estou reclamando nin nada, pero as viviendas dos outros a mí non me importa, a mí tamén eu quero ter un acceso directo á miña casa, principalmente esas cousas. Estamos la vendo ali ao fondo a túa casa blanca, compañeros, xamos a súa casa e aquela dali, pola que xa tivo que pasar o coche, pero costoulle tamén traballo, e agora a casa de Fran, de Ana, de Águeda, que estades aquí conmigo, esta que vemos aquí tamén ao fondo. Fran, cal podría ser a solución? Porque hai. Sí, claro, aquí a nosa solución é que os veciños xa nos deron permiso tanto da arriba como da baixo para ampliar, para facer os servicios mínimos. Non queremos unha autopista, nin queremos moito menos, pero os servicios mínimos, como unha ambulancia, como un coche así, pois que poida pasar dun lado para outro, que poida dar volta, e que nos poida dar o servicio ese nada máis. Pois gracias por atendernos a todos. Está de lo vendo, compañeros, non fai falta dicilo porque vémolo aquí agora mesmo. Complicadísimo o acceso a estas vivendas. A ver se ten solución. Gracias.